que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Estelae, o espazo de entrevistas de Correo Televisión que tamén poden seguir, xa saben, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Hoxe recibimos a José Ramón Gómez Besteiro, presidente da Deputación Provincial de Lugo e aspirante a dirixir ou a ser o próximo secretario xeral do PSDG-PSOE. Señor Gómez Besteiro, moitísimas grazas por estar hoxe connosco. Benvido a Correo Televisión. Moitas gracias, é un verdadeiro placer. Aspira vostede a dirixir o PSDG-PSOE, non o desanima ver a división que existe no partido? Non, en absoluto, porque o Partido Socialista é un partido que está moi acostumbrado ao debate, non? E eu, desde que ingresei neste partido, alá xa polo setembro do ano 93, xa van pasando os anos, non? Pero... Empezaba eu a carreira, por certo. Bueno, pois fíjese, eu estaba tomando unha decisión importante na miña vida, que era tomar a militancia do Partido Socialista. Eu sempre, además, creo que eso implica unhas decisións persoais e determinados retos, non? Para mí, naquele momento, no ano 93, que coincidía máis co último goberno de Felipe González, donde, bueno, pues o que é a historia, non? Un momento tamén difícil, donde había un momento complicado para ese goberno, e o que era o final dunha etapa socialista moi positiva para este país, pero que tamén tuvo os seus conflitos e os seus problemas, non? Digo, ahora, con 20 anos de perspectiva, pois non solemos recordar aqueles acontecementos. Bueno, pois naquele momento tamén tomei unha decisión persoal, que era tomar a militancia. Tamén foi como un acto, non digo que isto sexa, pero foi como un acto de rebeldía, non? Decía, oiga, despois de 10 anos de Partido Socialista, de tanto progreso, de tanto avance, de meternos en Europa, de mellorar o país, como decía Alfonso Guerra, dice, este país non lo conoce ni la madre que lo parió, de estar xa en Europa e sentirnos de Europa e avanzar tantísimo nun país, pois todo aquilo non todo é malo, non? Sino que era bon. E aquela motivación no ano 93 eu tiño moi presente hoxe tamén, non? Eu digo porque nun momento da túa vida vanse marcando novos camiños, non? E neses camiños hai que ir elixindo, non? Pois como a primeira vez que fui un concelleiro no Concello de Lugo no ano 99, daquelas nin tan siquiera se pensaba que o Partido Socialista pudera formar goberno, non? Bueno, son momentos difíciles, pero son momentos onde se hai ilusión e hai capacidade de entrega persoal tamén, eu creo que non deben deixarse de entrar nese mundo da política no que eu sigo crendo, onde temos todos tantísima responsabilidade para que as cousas vayan mellor. Eu non entendo o mundo sin política, en democracia, por suposto, pero en todo caso creo que todos temos que axudar moito para que a xente volva a creer na política, que é a única forma de transformar un país, de solucionar problemas e, sobre todo, de vivir en democracia. Máis política necesaria para eso, requírese esforzos colectivos, pero tamén compromisos persoais. É dicir, que non lle ten medo a esa gaiola de grilos que moitas veces o PSDG-PSOE? No, en absoluto, non. Eu convivo nun partido plenamente democrático, onde discutimos, onde debatimos, e onde, efectivamente, a discusión é esencial no Partido Socialista. Non hai un colectivo onde non haxa unha discusión, un debate serio, que contribuya a modernizar un país, non? Bueno, eu non formo parte dun partido digital, non? Donde se eligen os líderes de forma digital, donde os congresos duran media mañá, donde xa sabemos con anticipación quen vai a ser o líder porque alguén o elixiu, sino que forma parte dun partido de centro-esquerda onde o debate é esencial e, por tanto, eu neso é no que convivín, no que vivín, no que aprendín a querer e que sigo querendo, que é o Partido Socialista, sin lugar a dúbidas. O que pasa é que ás veces trascenden demasiado esas discrepancias. Bueno, é verdad que esas cuestións a veces acontecen, non? Eu creo que hai que ter un debate moi intenso e sin ningún tipo de complexos dentro do partido. Tamén é verdad que iso forma parte desa outra cara da moeda que é pois que efectivamente o militante ten dereito a participar, ten dereito a facerse escoitar, pero tamén ten deber de ser responsable, non? E de, como non é obligatorio entrar no Partido Socialista, se fai dunha forma voluntaria, tamén ten o deber de ser responsable, de ser leal co seu partido e de, efectivamente, de reconducir o seu debate donde hai, porque non hai limitacións. Eu non me sinto constreñido cando falo dentro do partido, nin creo que ne haxe ningún compañeiro que sinta esa obligación de esa mordaza. Non existe, por tanto, tamén é verdad que hai que ser extremadamente respetuoso e responsable nas declaracións que se fan hacia fora. Eu comparto eso, non? Que hai que ser responsable nesa decisión. Mordaza que cree vostede que hai noutras formacións? Bueno, eu síntome absolutamente libre e percibo, ademais, que hai libertad no entorno do meu partido. Eu, cando participo na miña agrupación, que é a agrupación local de Lugo, fálanse de todas as cousas, discútese moito e vótase. E unha vez que se vota, pois efectivamente todos aceptamos que esa é a decisión da agrupación local de Lugo. Eso é o que ten que ser tamén o Partido Socialista. E eu creo que é o que entendemos e concebimos todos os militantes. En que se equivocou Pachi Vázquez, o actual secretario xeral do PSDG-PSOE? Non creo que se poda falar de errores, non? Hai momentos determinados na política nun partido socialista. Pachi Vázquez vende a anunciar de que abre un proceso de renovación, de cambio,
forma parte desa historia tamén actual do Partido Socialista. En ese sentido, eu creo que responde tamén a determinados momentos. Non? Vimos dun momento difícil para o Partido Socialista, vimos de perder as eleccións no 2011. Por certo, iso é algo que temos que xa que esquecer, xa fixemos autocrítica, xa fixemos as valoracións necesarias sobre o que aconteceu, por que aconteceu, e agora temos que iniciar unha nova senda, moi positiva, donde o Partido Socialista ten que volver a ser ese partido central, ese partido en torno ao cal se articula unha gran parte da sociedade, e vive e participa unha gran parte da sociedade galega e española. Non? O Partido Socialista é un partido, despois desos 30 anos, que ten unha forte vocación de goberno, pero ten experiencia de goberno. Non? Por eso, outro día, falando tamén con militantes, recordaba o importante da memoria, non? Esa memoria que, sobre todo, os partidos de dereitas, como o Partido Popular, intentan pretender que nos esquezamos da maravillosa historia que ten o Partido Socialista, de Felipe González, de José Luis Rodríguez Zapatero, de Emilio Pérez Touriño, de Fernando González Laxe. Todas esas persoas contribuíron en gran parte a ser o que somos hoxe, non? Pero, efectivamente, temos que lanzarnos tamén ao futuro, un futuro que temos que conquistar. Eu creo que é unha cuestión moi importante que eu creo que vai a participar moita xente e que vamos ser capaces de despertar de que moita xente participe nunha nova etapa do Partido Socialista. Vostede non quere falar dos erros de Pachi Vázquez, pero teríalle gustado que dimitira logo deses malos resultados electorais? Bueno, el tomou unha decisión, non? El tomou unha decisión de que, efectivamente, despois desas eleccións, pois habería varios modelos, non? Por así decirlo, o modelo que elixiu tamén libremente Emilio Pérez Touriño de proceder a súa dimisión de forma inmediata. Ele optou por unha fórmula na que dixo que se abría un proceso de congreso extraordinario. Por certo, o 6 de xullo teremos ese congreso, e, por tanto, son distintas fórmulas, non? Mire, eu dicía yo antes, cando eu entrei no Partido Socialista no 93, todo tamén era negro, non? Estábamos nun momento onde, supuestamente, a corrupción campaba polos seus propios, na vida diaria dos cidadáns, e iso ocultaba tamén o moito e bon que fixera o Partido Socialista na súa etapa de goberno, non? Por iso que eu creo que as cuestións van se ir asentando pasado o tempo, non? Temos que ser capaces de liberarnos desta ansiedade na que vivimos, e para iso temos que traballar con calma, pero sabendo hacia onde vamos, non? Por tanto, o tempo dirá se se equivocou ou non. Eu creo que as opcións persoais tamén, eu decía antes, cando un toma unha decisión, toma a decisión de dirixir, pretender dirixir un colectivo, pero que hai un componente persoal de entrega, de dar ese paso adiante, non? En ese sentido, eu creo que o tempo dirá se foi unha decisión acertada ou non. O tempo todo o cura, pero tamén nos fai máis obxectivos nos análisis que se fan, non? Por iso eu creo que necesita de tempo para saber se iso foi bon ou foi malo. En todo caso, son decisións persoais que tamén hai que respetar, non? E entender, pero en todo caso, o que é ineludible agora que vamos a un proceso de renovación no Partido Socialista. Eso sí que, efectivamente, non é discutible a día de hoxe. E que cousas concretas hai que cambiar entón no PSDG-PSOE? Bueno, estamos tamén nun momento onde facer a política é difícil, non? Por iso antes lle decía que temos que ser capaces individualmente tamén de volver a trasladar á sociedade o importante que é a política. E como a política pode cambiar as súas vidas, sí ou non? Eu estou convencido de que sí, de que non hai forma de cambiar unha sociedade nin a vida das persoas se non é a través da política en democracia. Noutros sistemas nos que os españoles temos, pois, desgraciadamente, experiencia, uns máis que outros, pero sabemos que as cousas non se cambian en democracia máis que con política. Por tanto, temos que ser capaces tamén desde o Partido Socialista de trasladar á sociedade que para cambiar as cousas, sobre todo neste momento onde, pois fíjese vostede, o 90% da población, tamén en Galicia, vive peor que fai uns anos, non? E hai un 10% que curiosamente vive mellor. Bueno, pois, para cambiar esa sociedade non hai outro sistema para mí admisible que sea facer política. Por tanto, temos que contribuir a que a política se torne nun mecanismo necesario para a sociedade para cambiála, non? E eu creo que o Partido Socialista pode aportar moitísimo. O decía antes, a nosa posición política é unha posición, ademais, moi constructiva. É dicir, nosotros facemos gobernos, participamos en gobernos e facemos gobernos. Somos unha peza como partido, tanto en Galicia como en España, donde se vertebra unha parte moi importante da sociedade, non? Temos que recuperar esa maioría social, e ese é o camiño que ten que seguir o Partido Socialista desde o meu modesto punto de vista. É que estamos falando permanentemente de nomes neste proceso de renovación, pero o máis importante é o proxecto, por suposto, non? Totalmente, pero tamén lle digo unha cousa. Outro día escoitaba tamén a un profesor da facultade, decía que era importante escoitar neste momento, non? En todos os aspectos da vida. Centrábase nun aspecto comercial. Era unha conferencia que se daba fai uns días en Lugo, non? Por tanto, temos que escoitar, temos que ver se esa conexión que nós temos aquí na cabeza persoalmente
conecta ca maioría do sentir do partido e, por certo, ca maioría da sociedade, que iso tampouco podemos deixalo como un tema menor. Mire, nosotros estamos nun debate orgánico, pero ese debate orgánico non pode eclipsar o que é a necesidade do proxecto socialista para Galicia, non? E eu falaba en días pasados de que tiña que ser un proxecto moi social, tiña que ser un proceso galeguista, que non é solamente falar da cultura da lengua, que tamén, moi importante. Nós non somos mellores que os veciños da Rioxa, somos distintos. Temos unha identidade cultural, temos unha lingua propia. Nese sentido, eso tamén ten que ter un papel protagonista na vida no seu partido. Pero ser galleguista significa, entre outras cousas, identificar cales son os problemas de Galicia, que en uns casos son muitísimo máis gravosos que os que teñen o resto de España. Por exemplo, o problema demográfico é un problema que afecta muitísimo a Galicia, non? É que é unha amenaza clara e evidente de cara ao futuro, non? É como solucionamos desde Galicia o que solucións galegas se dan a esos problemas específicos. É incorporar, pois, cales son os nosos índices de crecemento, cales son as nosas expectativas de futuro, que en moitos casos son distintas de outros territorios de España. Esa perspectiva galega hai que tela presente todos os días. De momento, é vostede a única persoa que deu claramente un paso á fronte, dixo quero ser secretario xeral do PSDG-PSOE. Cree vostede que vai ter moitos competidores? Pois non o sei, en democracia hai que admitir esas posibilidades, non? Eu, además, non son dos que cree que os procesos son malos porque haxa un candidato ou porque haxa, son vos, se hai moita participación. Bueno, para algúns, porque para outros dicen, non, é que se hai 4 e que hai moita división. A ver, aceptamos a democracia, aceptamos, non? Habendo un candidato, habendo 4, non? Por tanto, eu creo que eu fixen unha declaración de vontade donde creo que además o debía facer, que era perante o Comité Nacional, que é o máximo órgano do noso partido ente congresos. Eu dixenlle aos meus compañeros a porta cerrada, pero a todos os meus compañeros do partido. Creo que as cousas hai que facelas así, non? E creo que hai que decilo donde hai que decilo, diante dos compañeros e aceptando que haxa compañeros que non crean que un sexa a mellor opción, non? Pero eu estou co ánimo de traballar e de sumar e, sobre todo, de escoitar moito. Eu creo que non debemos perder de vista que neste momento a política en general, por non escaparme do problema, no Partido Socialista a xente non é que non nos entenda, é que non nos están atendendo. E temos que, primeiro, conseguir que nos atendan para que despois nos podan entender. Hai quen pensa que con esa proposta que facía o señor Pachi Vázquez, aprobada polo Comité Nacional do PSDG-PSOE, de esas primarias consultivas, por decirlo de algún xeito, sí. para que os militantes decidan ou digan quen quere que sexa o secretario xeral do partido, pois o señor Vázquez o que quere é ganar tempo e manterse no poder. Vostede que pensa ao respecto? Bueno, mire, eu creo que todos os socialistas galegos, toda Galicia sabe que o 6 de xullo vai haber un congreso. O Comité Nacional fai 2 semanas aprobou unha resolución, por certo, casi prácticamente por unanimidade, por tanto, aí estaba a opinión de todo o partido, aceptou a posibilidad de experimentar o proceso de consulta, non? De querer escoitar o militante cal era a súa opinión. En ese sentido, escoitando esa opinión, creo que tampouco se vulneran os estatutos, por tanto, habrá que pasar por o proceso dese congreso, pero, en todo caso, eu creo que a día de hoxe, quen pretenda ser secretario xeral, que pode ser un home ou unha muller, creo que o que ten que pretender é ser o secretario xeral dos militantes, non? E para iso, efectivamente, hai que escoitalos, non? José Blanco dixo de vostede que é un político de longo percorrido, vostede dixo del que con perspectiva veremos que foi o galego que máis fixo por Galicia nos últimos 30 anos. Que lle parece a situación persoal do exministro socialista agora que se empeza a falar de que hai que tramitar un suplicatorio para ver se o Supremo o xulga por prevaricación e tráfico de influencias? Bueno, a miña relación persoal con José Blanco, como saben, é unha moi boa relación persoal. En ese sentido eu sinto esa situación. Pero fíjese vostede ahora no día que estamos, que se nos retrotraemos fai un ano, a cuestión era se José Blanco estuvera nunha gasolinera recibindo uns cartos, por certo, deso agora non se fala, non? Eso quedou absolutamente, viuse que era unha falsedade, pero deso non se acorda. Eu por eso quero aproveitar. Pero queda na memoria, Sí, queda na memoria, pero de moitos cidadáns. Sí, pero ahora hai que recordar que todo eso que se dixo naquele momento que era falso, realmente se ve que é falso, non? E iso contra iso tamén reacciona unha parte da sociedade. Estas acusacións infundadas que se fixeron que, pois, eso ten un proceso de deterioro tamén persoal, familiar. Esas cousas influyen na vida da política. Por iso antes facía un chamamento a esa enorme responsabilidade que temos todos, non solamente os políticos. Os periodistas e os xuíces no último estudio da sociolóxico do CIS non salen tamén ben parados. Bueno, moi mal parados, máis claro, ben. Bueno, entonces iso que nos ten que facer? Pois temos que facer unha chamada á responsabilidade, non? Que cando falamos da presunción de inocencia realmente creemos na presunción de inocencia, que é un dereito constitucional, que temos que aceptalo
de forma total, non o podemos discutir nin perfilar, como, por exemplo, cando un periodista pois ten dereito a non revelar as súas fontes de onde ten unha información, pois o mismo dereito nos ampara a todos o dereito da presunción de inocencia. E temos que construílo e potencialo día a día. Por tanto, eu cando fai 3 anos, eu creo que non podrá haber ningún medio que me poda a min imputar unha relación de que eu pedir a dimisión, sino que, todo o contrario, son un defensor total do dereito de presunción de inocencia, que, por certo, tamén lle ten que favorecer aos propios políticos, non solamente aos cidadáns, sino tamén na propia política. Bueno, decía isto porque, efectivamente, eu sigo confiando na inocencia de José Blanco, para que vexa que non evito a cuestión. Creo na inocencia de José Blanco e creo que iso se demostrará tarde ou temprano. En todo caso, como sabe vostede, el fixo unhas manifestacións o pasado martes en relación con que pasaría se se produxera esa situación de apertura de xuicio oral e, por tanto, non tiño nada máis que decir, simplemente que eu confío plenamente na súa inocencia, como confiaba, por certo, fai un ano e medio. En todo caso, semella que vai ser moi difícil que remate a súa carreira política en Galicia, non? Bueno, en todo caso, é unha persoa dunha extraordinaria valía. Cando vostede empezaba a súa pregunta, eu coincido plenamente. Eu creo que co tempo, con perspectiva, fíjese vostede como insisto moito na perspectiva, porque como cambian as cousas, non? Pasado o tempo, a xente recoñecerá o magnífico traballo que fixo, e eu creo que nese período de tempo, que foi casi de menos de 2 anos, como foi a persoa que máis fixo por Galicia nos últimos anos. Non? Hai moito que non fala con el? Pois non, falei fai 2 días, o sea que non fai moito que non falei con el. E fala moito? Bueno, falo normal, entre persoas que se coñecen de fai moito tempo e que se aprecian a pesar de que podamos ter algunha diferencia política. Eu xa dixen que acepto a vida nun partido onde non todos temos que pensar exactamente igual no mesmo momento, non? Pero eso non me fai separarme do que é unha trayectoria persoal na que eu teño moi boa relación con el, aínda que nun momento determinado podamos non opinar exactamente igual, non? En todo caso, eso eu sei non distinguir perfectamente. En todo caso, el dalle ánimos neste proceso que emprende agora vostede. Eu creo que é unha persoa que entende perfectamente que todo o mundo este disposto a dar un paso adiante, e é unha persona que, voulle dicir algo máis, que eu creo que neso, ademais, toda a xente que nos este vendo da comarca de Compostela se dará conta perfectamente, que é unha persona que quere moitísimo o partido. E iso non sempre é frecuente nun partido, non? Creo que esas persoas que queren o partido se dan conta de que efectivamente o máis importante para todos é o partido non como fin, sino como medio para transformar unha sociedade. José Blanco é unha desas persoas. Volvendo ao tema da consulta que se lle quere facer á militancia, non vai ser vinculante, non? Que dicir, a decisión vai se tomar no Congreso, a decisión final. Efectivamente, pode ser indicativa, non? En todo caso, é un feito importante na vida dos militantes porque por primeira vez lle van a preguntar, oiga, en canto ao secretario xeral, que te opinión ten? Por tanto, é indicativa, efectivamente, pero non condiciona o Congreso que se ten que celebrar o 6 de xullo e, por tanto, terá que sair o secretario xeral formalmente dese Congreso. Por tanto, é algo máis, non? Un plus donde, pois, nese sentido, pois, probablemente o secretario ou secretaria xeral nese futuro, pois, se sentirá máis reforzada pola militancia, efectivamente. A vostede consideraron o rebelde porque organizou pois, un primeiro encontro ca militancia, precisamente, non? Asistiron 1000 persoas que puderon falar libremente do partido que queren, non? Máis que rebelde é un feito novedoso, non? Eu non creo que encontrarse ca militancia, neste caso da provincia de Lugo, sexa un acto de rebeldía, senón eu pensei que estaba obligado a ter un encontro ca militancia e escoitalos. Por certo, aquela experiencia foi moi positiva. Gustoulle? Moito, decir, llevo a decir, mire, durante esa xornada do sábado, ali participou máis de 50 persoas. Cal foi o común denominador desas 54 persoas, creo que participaron, máis outras que aportaron a través de correos electrónicos, de escritos, a verdade foi unha experiencia moi positiva. Cal foi o denominador común das 54 intervencións? Ninguén se referiu ao pasado. Todo o mundo demostrou pois o seu amor polo Partido Socialista porque volver outra vez a protagonizar etapas de tanto progreso, de tanta gloria que creo que deu este partido a esta sociedade española e galega. Todo o mundo pensaba en clave de futuro. Non se utilizou aquel encontro para facer reproches nin cobrarse débedas de antes, non? Por iso foi extraordinariamente positivo. Creo que é unha boa fórmula, escoitar, porque no fondo de ese encontro era escoitar o que tiña que dicir a militancia. Por certo, casi todos traían a súa intervención escrita. Iso que significa? Pois que dedicaronlle tempo a pensar o que querían decir. Cando un escribe as cousas, o pensa non 2, sino en 4 veces, non? Sabe perfectamente o que quere decir.
e con independencia de que compartira unhas opinións ou todas, pois quedome con ese sentimento do militante que quera un partido e que desexa que as cousas vayan mellor polo partido e pola sociedade. Ali xa tiña decidido, non, que quería optar a Secretaría Xeral. Bueno, eu falei cos militantes aos que lles debía esa obligación, non? Eu son secretario provincial do PSDG en Lugo, debo falar cos militantes da provincia, e lles decía que cando chegara o momento eu estaría disposto a dar o paso. Ese momento, para min, chegou cando o Comité Nacional decide sobre que vai a un proceso de renovación do partido o 6 de xullo, por tanto, ese é o momento no que se abre a posibilidade de dar ese paso, e para min quixo non facer ademais, fíjese que para min é importante a formalidade, creo que é algo importante que debemos manter, e o fixe no Comité Nacional, diante de máis de 300 persoas que representan o partido de toda Galicia. Pero custoulle moito tomar esa decisión? Sí que me custou, sí. E é máis, eu creo que tanto naquel acto en Lugo, como no acto en Santiago fai 2 semanas, a mí me embargou a emoción. Eu creo que, ademais, é un feito que non está mal, ademais que en momentos determinados políticos nos deixemos levar tamén por a emoción. A vida tamén é emoción, sentimentos. E para mí naquel momento... Os políticos teñen familia, non? Como dicía... Sí, teñen familia, pero sobre todo eles mismos, non? Como persoas, pois están tomando unhas decisións que non é como ir a tomar un café con leite, ou un cortado ou un té, non? É unha decisión que vai a trascender tamén na súa vida, non? E, por tanto, a emoción, eu creo que neses momentos tamén hai que tela. E non é unha debilidade. Eu vexo como un maior compromiso, unha maior responsabilidade. Para mí é unha decisión responsable isto. E a familia deulle para adiante? Bueno, a familia leva moito tempo dando para adiante e padecendo a situación da vida dun político, non? Que non é obligatoria, pero, bueno, estamos xa tempos millores dos que estamos vivindo. Por iso eu teño tanta ansia porque as cousas vayan a millor, non? Na vida en general, en sociedade, os políticos, pero en xeral a todo o mundo. E para iso temos unha enorme responsabilidade a todos, non? Os políticos e os que non son políticos, pero que falan de política, non? É unha responsabilidade moi alta que teñen tamén outras profesións, así o medio de comunicación, os periodistas. Todo o mundo ten que estar á altura neste momento e non sempre é fácil. E agora tocalle, efectivamente, escoitar e falar cos militantes. Xa empezou ese proceso de reunión cas agrupacións locais? Empezaremos pronto, a semana que ven, precisamente. A miña intención é empezar en Santiago. Eu creo que é unha agrupación unha representativa de Galicia. Curiosamente, empezase por onde deben acabar as cousas. A Comisión Executiva Galega ten a súa sede no Rodo do Pino, no Concello de Santiago. Por tanto, vou empezar por Santiago e pretenderei chegar a maior número de agrupacións neste proceso que se abre ahora, que ainda que formalmente o calendario de primarias non está aberto, eu teño a necesidade de encontrarme con moitos militantes de moitas partes de Galicia, non? E escoitalos, sobre todo, non? Dar a miña opinión sobre algúns temas, pero con unha actitude moi positiva, moi constructiva, donde, oiga, se estamos no momento de escoitar, escoitemos, non digamos solamente para quedar ben diante do medio de comunicación que vamos a escoitar, non, realmente escoitemos o que nos teñen que decir, que, por certo, podemos compartilo ou non, pero ese proceso é necesario. Escoitar, falar e tamén darse a coñecer. Eu tamén quero aproveitar a oportunidade que supón esta entrevista, non, para que a nosa audiencia o coñeza tamén a vostede un pouco mellor. A pregunta que lle fago é difícil de contestar, pero como é José Ramón Gómez do Esteiro? Bueno, pois José Ramón do Esteiro é unha persoa que é abogado, que entrou no Partido Socialista no ano 93, que a mesma ilusión que, por certo, sigo tendo, que no ano 99 formou parte do primeiro goberno socialista despois dos romanos na cidade de Lugo, no ano 99, donde foi un portavoz hasta o ano 2007, e no 2007, donde tamén tuvemos participación na primeira vez que un socialista gobernaba a Diputación de Lugo, non? Despois de 24 anos, non? Despois de 24 anos, non? De toda unha vida, non? Pero nesa faceta hai unha persoa que se considera fillo da educación pública. Eu comentaba, fai ben pouco, antes de entrar neste plató de televisión, recordaba que efectivamente eu son o que son fruto do traballo de meus pais, unha familia humilde, pero sobre todo fruto da educación pública, non? E eu creo que nestes momentos onde estamos discutindo se o público é rentable, non é rentable, é necesario, é que, bueno, pois eu son fillo dunha familia humilde, pero dunha educación pública, non? Cando eu perdín a beca na universidade, non sei, agora non recordo se foi en segundo ou en terceiro de carreira, a perdín non por culpa de Felipe González, non? Pero sí supuñía as becas daquela un impulso importante, non? Por tanto, eu son fillo da educación pública, son unha persona que me considero dinámica e, sobre todo, con sentido do humor. Eu creo que é fundamental. É futboleiro do Real Madrid. É futboleiro do Real Madrid, certo, certo. Nestes momentos, por certo, estamos vindo unha boa etapa, esperemos que dure, non? Levamos moito tempo aí aguantando,
máis de 3 anos, pero efectivamente agora parece que estamos levantando cabeza, non? En todo caso, non parece que lle dea medo, pois eso, dar un paso adiante en circunstancias difíciles, non? Por exemplo, supoño que a chegada da Deputación de Lugo despois de 24 anos de mandato de Cacharro Pardo tampouco sería doado, non? Bueno, non se nin se esperaba, non? No ano 99, por certo, cando entrei de concelleiro e formamos goberno sendo alcalde Orozco, daquelas as previsións que se facían das enquisas era que sacaríamos 2 ou 3 concelleiros, que van a sacar, non? Depois sacamos 7 e conformamos goberno co Bloque Nacionalista Galego. No 2007 tampouco se esperaba que o Partido Socialista pudera gobernar a Diputación, e está gobernando. Pero, sobre todo, importante é os cambios que introducimos cando conformamos os gobernos, non? Despois de 25 anos de goberno do Partido Popular, houve moitos retos que superar, non? E creo que os superamos con éxito, non? E, sobre todo, novas andainas que temos que facer agora. Por exemplo, fai uns meses participando pois nunha actividade moi novedosa no mundo, eu creo que somos a primeira Diputación, donde vamos a afondar no 2014 os presupostos participativos. Isto que ten de No que novedade. sempre se fala, pero nunca se fai, non? Bueno, pero eu creo que é importante dar ese paso tamén, non? É dicir, nós non lle podemos ter medo aos cidadáns. Dicía antes, nós non lle podemos ter medo aos militantes do Partido Socialista. Bueno, pois cando gobernamos, tampouco podemos ter medo aos cidadáns, non? E sobre todo porque eu estou confiado en que efectivamente o que vai a pasar é que desa relación entre cidadáns e administracións non van a sair máis que cousas positivas. Eu decía antes a experiencia dese encontro de decembro na provincia de Lugo cos militantes. Eu estou convencido que do contacto coas plataformas de veciños, cos colexios profesionais, non vai a salir a irresponsabilidade, sino que vai ser todo o contrario, a responsabilidade dos dous, non? Porque non se trata solamente de que os veciños e os colexios profesionais vayan a pedir o que non se pode, non? Sino que tamén van ter que escoitar a administración, como están os orzamentos, como evolucionou a débeda, en que situación ocupa o pago de nóminas de funcionarios, que novos proxectos están embarcados a Diputación. Vai introducirse un discurso da corresponsabilidade, e iso é moi importante, moi positivo, introducir ao cidadán na administración, non? Darlle a conocer, ser absolutamente transparente para facer un cidadán tamén máis responsable. Estou convencido de que será bon. Pídolle respostas breves, porque temos pouco tempo e eu teño moitas cuestións polas que preguntarlle. Falaba antes do goberno de coalición no que non houbo friccións, houbo boa sintonía. E cal foi o segredo? Bueno, o segredo é ter un acordo claro. Cando tantos non funcionan, quero dicir. Bueno, pois eu creo que é ter un acordo claro sobre o que se pretende facer, non? Moitas cousas nos unían máis que as que nos separaban. Eu non pretendo ser nacionalista, nin pretendo que os nacionalistas sexan socialistas. Eu teño claro o que son, e no que me debo dedicar na acción da Diputación, que é primeiro axudar moitísimos concellos, sobre todo aqueles que menos población teñen, que son os que máis problemas teñen, e sobre todo cumplir un acordo, non? Donde o acordo marca cal vai ser a nosa acción de goberno, que é aquilo importante que temos que solucionar na provincia, é realmente solucionalo. Por iso eu dicía que durante os últimos 4 anos se solucionaron moitísimas cousas. Despois unha acción de goberno que non actuaba mirando no retrovisor, sino que miraba cara adiante, non? Cando os cidadáns opoñen a un partido político nunha administración, opoñen para que resolva problemas, non para que se acorde do anterior que gobernaba. Iso é algo que eu non entendo no Partido Popular, non? É dicir, cando un goberna, o cidadán que lle dice agora xa sabemos que o que fixeron os anteriores, agora faga vostede o que ten que facer. O que pasa é que a herdanza condiciona. Bueno, condiciona, pero non se pode facer o centro da vida política, como creo que aconteceu en Galicia cos 4 anos de Feijóo, baixo a parámetro da responsabilidade dos anteriores. Para mí sería fácil. Decir, a culpa de todo ten o goberno popular do Partido Popular que gobernou esta Diputación durante 25 anos. Sin embargo, creo que é moito máis constructivo de cara ao cidadán decirlle, mire, vostede xa sabe o que pasou aquí, por eso nos puxeron a nós ao fronte do goberno da Diputación para facer as cousas de forma distinta. E fixémolas, por certo, cambiamos a provincia, eu creo que diametralmente, de unha forma totalmente distinta como gestionaba o Partido Popular. Hoxe a Diputación é unha Diputación transparente, que pode equivocarse en algunhas cuestións, pero que é absolutamente transparente, donde a xente participa dunha forma moi positiva, donde o Concello é o protagonista da acción da Diputación e donde o progreso une a ese goberno na Diputación. Tendo en conta o panorama actual político en Galicia, non creo que sería complicado xestionar un tripartito PSDG, AG, BNG? Bueno, hoxe non estamos nesa situación. Temos que saber, además, na situación na que nos topamos, donde o Partido Popular ten maioría absoluta e a opción do Partido Socialista é conquistar un espacio político que o leva hacia a maioría social. É dicir, nós non podemos vivir obsesionados por unha foto fixa. A foto fixa que se marca nunhas eleccións en outubro. Nós temos que introducir a ambición e a ilusión porque ese futuro sexa distinto. E para que ese futuro sexa distinto, o Partido Socialista ten que ser tamén distinto. Ten que dirixir esa opción de goberno marcando hacia unha maioría social, que, por certo, como decía antes, é a que o está pasando francamente mal nestes momentos, non?
E ten que volver a que esa maioría social atenda o que quere dicir o Partido Socialista. Por tanto, eu non vou entrar nunha cuestión dunha foto fixa, porque eu pretendo cambiar esa foto fixa. E cambiar esa foto fixa que o Partido Socialista teña máis apoios. Por tanto, non me vou encorsetar na miña acción política nunha foto que se sacou en outubro do ano 2012, sino que eu quero que esa foto cambie e mude para que o Partido Socialista teña maiores apoios. Que lle parece, Feijóo, presidente da Xunta? Esa imaxe de xestor, ou de bo xestor? Bueno, algún dice que é como un presidente dunha comunidade, non? Dice, estos sabe que hai presidentes de comunidade que solamente se dedican a pedir, cando hai algún problema, máis unhas derramas, non? Eu que voto en falta no presidente Feijóo un maior compromiso con Galicia. O digo, ademais, desde a tranquilidade, non? Eu acepto perfectamente que o Partido Popular tenga maioría absoluta no Parlamento, por tanto, eu nunca deslegitimo esas eleccións, pero creo que hai pouco compromiso con Galicia. Non? Un bon xestor tamén ten algo de responsabilidade nos grandes fiascos dos últimos 4 anos. Non? É dicir, eu creo que hai que asumir responsabilidades. Non pode ser que isto non vai conmigo. Non, vai con usted, presidente. Vai con vostede de que haxa cerca de 300.000 parados. Vai con vostede de que haxa un fiasco no concurso eólico. Vai con vostede que baixo o seu mandato desapareceu o poder financiero en Galicia. Todas esas cousas van con vostede. O problema do mundo agrario vai con vostede. É dicir, eu o que pido é un maior compromiso, non? E despois a xente é o suficientemente intelixente para saber o que quere, non? E, efectivamente, con ter 41 deputados perdendo máis de 100.000 votos, tampouco é para sentirse moi satisfeito, non? Por tanto, eu o que pido é máis compromiso con Galicia. Ter claramente que o interés está en Galicia, non está noutro sitio, porque cada momento ten o seu momento, e, por tanto, cando un está nunha posición, ten que comprometerse, non? E o presidente da Xunta ten que ser o primeiro dos galegos, non? A última, porque non me queda máis remedio, porque estamos xa fora de tempo, e unha pregunta que é habitual nunha primeira visita a este plató. Que lle gusta facer no seu tempo libre? Se supoño que non será moito, pero... Bueno, desgraciadamente non hai moito. Eu teño, pois, a parte do tempo libre me ocupa moitísimo os meus fillos, non? Teña que ocupálo máis, non? Pero ese tempo libre o dedico a estar cos meus fillos nas súas actividades, pero gustame, pois, moitísimo disfrutar da natureza e cociñar, me gusta. Cada vez me gusta máis cociñar, non sei por qué. E ver fútbol, non? Bueno, ver fútbol sí, pero tamén son daquelas persoas que pasa tamén por unha serie de rachas, non? O fútbol gustame moito, xa me gustou máis do que me gusta, pero en todo caso, cando un é forofo dun equipo, a ver, a racionalidade tampouco foi unha parte moito do seu análisis, non? Pero sí me gusta ver o fútbol, sí me gusta disfrutar moitísimo de mi mente e gustame moito disfrutar dos meus fillos. Bueno, pois quedaronnos moitas cuestións por as que preguntarlle, así que vai ter que volver. Home. Esa é a invitación que lle queda xa feita. Moitas gracias, agradezco moito. Moitísimas grazas, un prazer que estivera hoxe connosco. Ata unha próxima visita. A todos, grazas por seguir unha semana máis o Estelae, que volve, xa saben, dentro de 7 días, cun novo protagonista da actualidade.